A Xunta ten claro que a conservación do medio é unha prioridade e niso vamos a seguir traballando. Apostamos dende hai anos pola reciclaxe, de darlle unha segunda vida aos residuos, pero é certo que en algúns casos non é posible. E tamén é certo que a produción de residuos non perigosos aumentou case un 70% nunha década. O que fai que algúns dos vertedoiros actuais estean case ao máximo da súa capacidade e que sexa necesario ampliar o número no futuro, isto sí, con sentidiño e de maneira planificada. Por iso, tal e como acordou hoxe o Consello, Galicia vai a ser a primeira comunidade en delimitar que zonas do seu territorio se poderán construir novos vertedoiros e en cales non van a estar autorizados. Será a través dun plan específico que dividirá a comunidade por zonas. O obxectivo é fomentar a distribución equitativa dos vertedoiros por toda a xeografía e evitar a súa concentración nunha determinada zona. E, sobre todo, garantir que os novos vertedoiros causan o mínimo impacto ambiental, paisaxístico ou incluso para a saúde. O futuro plan establecerá zonas nas que é viable e nas que non habilitar un vertedoiro, tendo en conta criterios de proximidade a áreas residenciais ou industriais, a existencia de augas subterráneas ou reservas naturais na contorna ou a protección do patrimonio cultural. A previsión é ter rematado este plan para a instalación de novos vertedoiros o vindeiro ano e vanse destinar á elaboración deste plan 42.000 euros para a súa concreción.